a min gústame ter voz propia. Hai unha cousa que me gusta moitísimo dos meus vídeos, que precisamente non favorece ese engagement, non dá bons números, pero a min gústame especialmente é o silencio. Vídeos que ve hasta o final moita xente que non interactúa. Paréceme moi bonito, porque quere dicir que o que eu dixen non é un discurso para a reacción inmediata. Non busca validación, non busca adhesión. Eu non quero liderar nada. E tampouco provoca ese ataque. Provoca xusto o que eu quero provocar. Que as persoas pensen en por sí. O meu discurso é meu. Pero non é nada que non estea por aí repartido en todas as cabezas de todas as persoas. Bourdieu, nomear para que entre a realidade social. Mais, nese inconsciente social, eu creo que xa existe. Non quero quitarme valor, pero creo que o discurso non ten nada de especial que non poida pensar calquera ser humano. Sí? O valor poño en algo que hoxe é moi difícil, que é ter voz propia. Discurso é voz propia. Ter soberanía. Priorizarte de verdade. O valor poño aí. En algo que, ademais, eu que recibín moitos ataques en redes, que recibín ameazas, que agora xa sabedes que xa lles digo onde estou. Si que poño o valor en... Parei, pensei, que ia facer eu con todo iso, e comecei o camiño de ter voz propia. E a rede deume esa oportunidade, que diría Hannah Arendt, aparecer no espacio público, expresar o que penso. Aí sí vexo valor. No que penso, vexo menos valor. Eu creo que tantas persoas que ven o vídeo ata o final, ou mesmo outro día, dicía en Twitter unha profesora, ela é profesora de secundaria aquí en Galicia, que dicía, escoitar a Eva, falar de ensino é como escoitar os meus pensamentos. Por iso, non vexo o valor tanto no meu pensamento, mas si en tomar a decisión política de aparecer no espazo público e expresar eses pensamentos. E logo, e tamén podo pôr en valor, eu son unha tipa que ten o don da palabra. Eu son comunicadora nata, que me dicía unha vez unha xornalista. Dicía ela, non precisas ser xornalista, ti és unha comunicadora nata. Esa é unha das razóns pola que se me deron sempre tan ben os negocios. Ou, por exemplo, formar persoas e liderar, que tamén se me daba bastante ben. Porque si, son comunicadora e traio en por min.